O teixugo é unha criatura fascinante e moi presente no noso rico patrimonio natural. É un animal robusto, de patas curtas e uñas fortes, ideales para cavar. A súa pelaxe é densa e varía entre o gris e o negro, con marcas características na cara. Son animais crepusculares e nocturnos, o que significa que están máis activos ao anoitecer e ao amencer. Son excelentes cavadores e construen complexos tobos subterráneos onde viven e crían. Os tobos dos teixugos son verdadeiras obras de enxeñería natural, con múltiples cámaras e túneis. A súa dieta é omnívora, incluindo insectos, pequenos mamíferos, froitos, raíces e ovos. Aínda que non hibernan completamente, durante os meses máis fríos, reducen a súa actividade e pasan máis tempo nas súas tobas. A perda de hábitat, a caza furtiva e os atropelos son as principais ameazas para a supervivencia dos teixugos.